Tardes ou noites a todos os presentes e todas. Vamos a iniciar a inicio a sesión plenaria. O primeiro punto do orde do día é a toma de coñecemento da renuncia de Yolanda Matocreo a cargo da concelleira. O día 14 de setembro, Yolanda Matocreo presenta no rexistro deste concello a renuncia, manifesta o seu desexo de deixar de ser concelleira, e esta renuncia ten validez desde o momento en que é presentada no rexistro. O Pleno toma coñecemento desa renuncia na primeira sesión que teña, que é hoxe esta mesma. Por lo tanto, dar conta ao Pleno, e desde este momento, Yolanda manifesta que deixa de ser concelleira desta sesión. Bom, eu non sei se se leu realmente o meu escrito de renuncia, no punto terceiro, que esta renuncia se faise efectiva ao finalizar a sesión plenaria na que se discute o punto anterior. É dicir, a orde do día compartirá vostede decidido os puntos que entran e a orde. Tiña lido, supoño, o meu escrito de renuncia, podía terlo posto de último punto, dado que a miña renuncia eu especifico que só renuncio a concelleira da Corte da Terra de Lousame unha vez finalizada esta sesión plenaria. Puxo de primeiro, mas a miña renuncia só ao finalizar o pleno. Se vostede, por decisión persoal, pretende expulsarme do pleno de hoxe, pois digo correctamente, pero considero unha decisión persoal da señora alcaldesa e, por suposto, que considerar. Ben, este punto era simplemente dar coñecemento de isto, non había ni logo de intervencións ni nada, pero como sabía que iba a ir, por iso non acabei a exposición. Vamos a ver, ninguén vai a impoñer o que eu teño que decir. Eu digo o que teño que decir e o que antes consulto ca legislación que eu podo decir. Se vostede, sabendo e tendo seguro que coñecemento, que vostede sabe, que o seu voto é persoal, é indelegable, en que represente igual que eu, o partido, o meu voto é meu, persoal, indelegable, entón, no momento que vostede manifesta antes de este pleno que vostede quere renunciar porque o pudo facer mañá, vai registro, entón vostede era concelleira hoxe, foi unha decisión súa. E me gustaría dar por rematado este punto, porque é simplemente dar conta, senón que a secretaria me corrixa. É dar conta disto no primeiro pleno, despois de que vostede manifesta o desexo, non esta alcaldesa, senón vostede, manifesta o desexo explícito de renunciar como concelleira. Despois vostede di que se... finalizar a sesión plenaria. Pero que iso, ni non decide vostede, o decide quen convoca este pleno, pero sempre axustándose á dereita. E iso é así, o seu voto é seu, e vostede decideu que o presentaba ese día, que non sei que día da semana foi, pero foi o 14, está aquí. Pudo facelo mañana, e vostede estaba neste pleno, e ao mellor, pois, se chega ao nomeamento, estaría o seu compañeiro na próxima sesión, pero eu non decidí presentar isto este día, ni sabía que vostede iba a facer, o fixo vostede. Por lo tanto, eu cumplo ca legalidade. Desde este momento vostede non é concelleira, e non como vostede quere que eu diga algo que non vou a decir, porque non é certo, é unha mentira. E non me pode ler a secretaria o vostede a legislación, porque eu descoñezo a legislación. Estou dicindo, mire, por favor, non me interrumpa. Non me interrumpa. Estou dicindo que o voto é persoal e é seu. É que vostede manifestou dende o día 14 por registro vale para algo. Entón, vostede dixo este día que vostede non quería ser concelleira. Ao finalizar a sesión de hoxe, ata hoxe, quero ser neste pleno, ao finalizar non. Agradeceríade que me lese esa legislación na que indica que agora teño que abandonar o pleno, a pesar de que abandonar o pleno non. Quer dicir, abandonar o posto de concelleira. É diferente. Perdón. Ainda que eu renunciei ao finalizar a sesión plenaria, gustaría porque eu descoñezo esa legislación. Ben, que o seu voto é seu persoal e transferible, sabe, verdad? Que vostede manifesta o seu desexo de que non quere seguir sendo e exercendo ese voto, tamén o manifestou vostede o día 14, verdad? Manifestei que por dar a hoxe ao finalizar o pleno non quería ser... Señora, a ver, non podemos establecer, e isto xa yo digo moitas veces aos outros membros da corporación, e non imos a ser uns distintos do outro. Eu pido respeto que é unha sesión plenaria. Hai órdenes de intervención, quedou clarísima a súa postura, quedou clarísima o que vostede quere, que eu minto, eu non vou mentir. E ora, sí, porque quere que expuñar a mí el organismo público que non intervise nin alterarse a orde do desenrolo desta sesión plenaria.
lle rogo solamente brevemente á señora secretaria de que ten validez a súa renuncia o día 14. Si, vamos a ver, vostede no momento en que presenta por registro de entrada que quere renunciar ao seu cargo de concelleira, digamos que aí está dando a coñecer cal é a súa vontade. O seguinte paso, o único que é que o Pleno tome coñecemento da súa vontade, é dicir, vostede se o mellor o día 14 presentou por registro de entrada, pois mentres o Pleno non tome coñecemento, pois vostede o mellor pode retractarse do que manifestou nese momento. Pero no momento de dicir, este non é un asunto que sea sometido nin a debate nin a votación, é dicir, o que se trata simplemente que o Pleno coñeza que vostede quere renunciar a ser concellera mediante un escrito que coa súa asignatura presenta no registro de entrada. É dicir, non hai nin votación, nin posibilidade de que renuncie hoxe tomando conhecimento pero con efectos a partir de mañán. Non, é dicir, non hai ningún... Vostede presenta aquí unha proposta de acordo, que o Pleno non ten que acordar nada en relación coa súa renuncia. É dicir, vostede ten un dereito que é seu, persoal, intransferible, que é o dereito a exercer un cargo público e político, entonces pode renunciar no momento que vostede queira. E renuncia, presenta a súa solicitud de renuncia o 14. Que pasa? Que esa renuncia non é efectiva, non alcanza efectos jurídicos hasta que o Pleno a coñeza, digamos que hasta que o resto da corporación de xeito fehaciente sepa que vostede quere renunciar, non? Porque, bueno, pues podía ser que houvese unha falsificación, que fose algo que non fora verdade. Entonces, non é algo que se someta a acordo, nin que se desplaza a súa eficacia xurídica. É así. Moi ben, pois nada, que conste en acta que non se me citou a legislación que me impide participar no pleno de hoxe e que, por decisión persoal da alcaldesa, por non ter posto este punto de último, impídeme participar, un veto á concelleira do Partido da Terra de Lousán, igual que as mocións do noso grupo. Entón, pois, non teño nada máis que tratar aquí, voume, porque total é un teatro. Pasamos, moitas gracias, señora Mar. Pasamos ao segundo punto da OPP, que é a aprobación se procede dos borradores das actas anteriores. Leron vostedes as actas. Temos que proceder por motivo e se queren intervir, por parte dos juristas, están de acordo? Por parte do Benegal, señor Turmes, vale. Votamos entonces, pero votamos primeiro unha e despois a outra. Primeiro vamos a votar a acta do 13 de xulio de 2015. Votos a favor? Despois a do 10 do 6 de 2015, votos a favor? E a do 13 do 7 de 2015, votos a favor? Pasamos ao punto número 3, que é a ración de conta das resolucións da alcaldía da número 1919 a 579.5. Non se simplemente dar conta, se saben que as preguntas despois, como tamén consultei, e sempre estamos facendo, son no punto de robos e preguntas. No punto número 3 é a ración, no número 4 é a dación de conta das actas da Xunta de Goberno Local que ata de agora non as secretarias de Constituídas teñen ustedes que fixemos chegar por correo. Se non se enviaron antes é porque non estaban aprobadas, mientras non van as actas, porque aquí que ora vinieron 3 e non van as actas, a Xunta de Goberno non se aproban, non se poden remitir. E aparte, a partir de agora vamos tamén a na medida do posible, acordadas no noso portal. Tan pronto sea posible, pois, técnicamente xo é, pero que xa a persoa que as coloca. Punto número 5. A aprobación se procede da modificación orçamental de 16/2015, proyecto extraordinario financiado por remanente limpio de tesorería. Perdón. Para ampliación, sí? Respecto a dación de contas, facerlle constar que usted acaba de decir que non se nos entregaron, pero que entregáronsenos o luns, día 14. Cando se aprobou na Xunta de Goberno a última. A última que recibín do 12 do 8, e que xa estamos en setembro. Entón, o 14 do 9 foi cando recibimos... Sí. Vale.
Pois que conste de que a nós non se nos entregou hasta 14 de nove Ben, a xunta de goberno. Señor Paradela, isto mesmo si eu quería decir, No, a que si relación de podemos contas, pero mo dían logo se preguntas, e logo eu explico. No. Solamente por comentar, decirle o mesmo que estamos dicindo agora, que estamos aprobando as atas do 26 de xullo, do 20 de xullo, do 4 de agosto, perdón, do 13 de xuño, do 10 de xuño, Son as e do 13, sí, as actas, claro. Estamos aprobando agora en setembro, finais, bueno, pois iso que pasa tamén nas Porque non houve pleno antes. Bueno, non vamos a establecer diálogos que de favor, que acabo de decir no punto anterior. Entramos en preguntas de contexto, como sempre, nos turno de palabra, porque hai turnos de palabra, non é? Interpretan vostede, e aparte non é algo que queira facer esta alcaldesa, señor conselleiro, sino que algo que é para que funcione discurso pleno con normalidade, igual que en todos os concellos. Vostedes, señor Paradela, lo sabe, pero eu sei que vostedes sí, pero é por algún comentario así que vexo entre o seu grupo. E é para saber que iso é así. Vamos a ver. Estábamos ca modificación 16 2015, verdad? Ontem, en comisión informativa, tratamos este tema, supoño que non haberá que excederse moito porque eu comentei ampliamente. Era porque nós sabemos que temos superávit na liquidación do orçamento anterior, que temos superávit neste concello. E que hai unha parte dese superávit, que son 91.000 euros, que temos a obriga de destinalo a pagar, pois, as débedas que haxa, que poden, facturas neste caso, que facturas que haxa pendentes, non? Este concello ten unha débeda mínima, están os datos, se vostedes sosteñen, pero se non lles vou dar, porque lle dixen onte que lles daba, a finais de o 31 do 12 de 2014 había 228.000 euros, non sei se vai ser documentación de débeda a longo prazo, e agora, por suposto, moito menos, porque xa se pagaron, pois, non vai ser, vale? Non vai ser. Pero moito menos. O caso supón pois, que estamos por debaixo dun 16% de débeda a longo prazo, e logo aí hai que sumar pois, a de curto prazo, que a principios de xaneiro non era ninguna, nin febreiro, nin marzo, nin abril, hasta aquí no mes de maio se solicitou outra vez pois unha aprobación a curto prazo, de tesorería, que vostedes coñecen, e que está, se dispuxo neste momento solamente de 100.000 e un pouco máis, porque é a esa operación que destinamos para facer efectivo, adiantar o pago dunha factura para justificar unha subvención. Se pide unha subvención, se dá unha cantidade que tens que justificala, certificala, pagala, antes de que a administración pois te faga efectivo o reembolso deses cartos. Entón, para poder facer eso, necesitase unha liquidez ampla. Cando eso non é posible, temos unha operación de tesorería que ten un interés baixo, que aparte está marcado por lei, é unha novedade que aparte nos beneficia ampliamente, xa non pode poñer cada banco que ter, senón que hai os límites legais. E do que non se dispón, pois non se paga. Isto xa expliquei máis veces. E esa remanente é unha obriga destinalo pois, a ese fin, e aparte que se non pagamos as facturas que están aí por non aplicar este remanente, que é obrigatorio pagalo, estamos perjudicando por medio de pago, que tamén é importante. E se non destinamos, iso non o dixen onte, o remanente líquido que sería esa parte non a destinamos a pagar as facturas ou a amortizar a débeda en caso de que fora necesario, pero non é no concello por a cantidad de debedamento mínimo que temos, e que para o ano será casi rondando os mínimos, por non decir cero, por se acaso non chegamos a él, pois isto tamén incumpliríamos a lei de estabilidade orzamentaria, por iso ven esta modificación, que teria que ver antes, pero bueno, non foi posible, e o facemos agora. Alguna intervención? Non, non digo non. Se tú votamos entón, votos a favor, abstencións e contra os non. Despois temos outra modificación que é a 17/2015, que das áreas de gasto, a ver, cando se presenta un orzamento, xa expliquei onde que estaba dividido en áreas de gasto, en capítulos e tamén en conceptos, non? Hai áreas de gasto, o presuposto é algo que se fai, pois, se presentamos en novembro este novo orzamento do ano que ven, é algo que se fai con anualidade antes. É imposible
ter exactamente calculado todo o que vai a pasar durante o ano seguinte. Nunha amplia maioría deles, iso queda se acerta, ¿no? Para falar en lenguaxe coloquial, pero hai logo imprevistos. Entón, a veces, áreas de gasto quedan excedentes de crédito e outras son deficitarias. Entón, nese momento, o que se fai con esta modificación é de áreas de gasto que están excedentes neste momento e que sabemos que non se van a gastar ao longo do ano, que vai a quedar aí eses cartos, se vai a facer esta modificación para crear crédito, para dotar de crédito outras partidas onde hai, hasta día de hoxe, facturas presentadas, e pagar a eses proveedores e así tampouco influir negativamente no promedio de pago a proveedores. Sobre algo que comentar, señor Turmes, votos a favor, votos en contra e abstencións. Son abstencións, non? Que o dixen máis algo. E agora van a vir no punto 5 e no punto 6 relativamente os recoñecementos das xudiciais de créditos, que recordo lo que son, para aprobar as facturas que corresponden a cada unha desas modificacións. Está o punto 5. Sí, pero teño que haber anotado mal nos meus apuntes, pero non, é o recoñecemento extrajudicial que é o 7 e o 8. O punto 7, que é o recoñecemento 3, e o punto 8, que é o recoñecemento 4. Vamos a tratalos individualmente, porque hai que votalos individualmente, non? Con un recoñecemento extrajudicial de crédito é un trámite administrativo, procedimental, que hai que as facturas que son de unha anualidade anterior e se van a aprobar na anualidade que non lle corresponde, onde non se foron efectuado gasto, en que presentaras nesta anualidade, vanse a dar conto pleno e vanse a aprobar, hai nas que aprobar en pleno, non? É un recoñecemento, non é un crédito, como moitas veces aquí se intenta decir, senón que chamase así, denomínase así a este procedimento, que é aprobar facturas para poder pagalas unha vez, e non se pode, isto non vai ser efectivo hasta que este publicado, exposición pública, aprobación do que é a modificación correspondente, que é 16/2005. Pasa que para non ter que convocar un pleno despois para facer este REC, para poder aplicar esta modificación, vai aquí e non terá efecto hasta que estea aprobada definitivamente a modificación publicada, a modificación 16/2005. Teñen vostedes aí a lista de facturas que corresponde a este REC. Alguna cousa que comentar? Sí, o reparo estas facturas e o tempo transcurrido para pagarlas, porque además hai algúns importes que son ridículos, non? Entón, efectivamente. Pois, a verdade que nos chama a atención. E, bueno, o reparo da interventora, ou perdón, da secretaria interventora, respecto a algúnas das facturas. Darnos cliente, que non me sigue. Con respecto a que de aí vai haber alguna modificación de mesas de execución que vos a tratar despois. Unha das cousas que quere solucionar é que esas facturas pequenas que quedan aí, logo explicaremos, expliquei onte, vos que xa me explicou sobre que estará de acordo, non estarían aí si eso estivese correxido. Nas mesas de execución. O reparo, por favor. Non sei a cal en concreto se refire vostede. Estamos no 3. No, sí, pero... No, xa se reparo. Sí, só sei, pero eu no informe vou analizando diferentes facturas. Claro, aquí no 3.2 falamos do falta o requisito de alguna factura, como de José García Rey, non? Sí. Nada. Existe, sin embargo, conformidade por parte da alcaldía para o pago, non? Eso porque é unha obriga. E hai... Vale, pero... A conformidade da... Non, hai obrigas que se toman e non entran dentro do previsto. Entón, despois, hai que pagarlas, claro, porque se executan por parte do... Pero non son intervencións previstas
son obras, a veces, son gastos que non están programados. Bueno, pois, entonces, aparte veñen facturas no siguiente, hai facturas que bueno, non veñen desglosadas e, bueno, outras a non hai esta. A que quere vostede que lle conteste? Que conteste, No, cal é a súa pregunta, para ser máis claro? a única, eu fago sobre a pregunta, fago sobre de que dos reparos que pon a interventora para esas facturas e bueno, a conformidade súa, esas facturas foron emitidas, non? Sí, vamos a ver, son admitidas esas facturas. E entonces, esas facturas non son acordo non son legais, non? Cando se admitiron. Entón, ese é o reparo que pon a interventora, que eu vexa, ou que eu lea, ou que eu entenda. Con respecto a que factura? Si é que non nos queda claro. Vamos a ver. A excavación estaría, o que debe decir vostede? No, A cal? mire, aquí pon, nos reparos, pon facturas de excavaciones de Darío, excavaciones de Tuñas, Fermín Simar, Editorial Compostela, Geloar, Euromat, Mistrelec, Sí. Liste, Secose, Hipermercados e José García Rey. Ben, Non é unha, son varias, non? claro, son todas as que estaban presentadas en 1913, que son obras diferentes, unha de paseo, outra do muro do campo de fútbol, outra é de actuacións nunha vía na Filgueira e naquela onde remata da Portela e se vai hacia Filgueira e hacia a Chave, e as outras, pois, non recordo, unha é o de Liste dun arreglo de algún vehículo, non recordo agora de cal, dos ministros para o trator será. Será, non, e aparte as facturas están aí para que vostede poda consultelas, porque a Liste lle compramos sempre. Liste é un suministrador, se sabe vostede, coñece seguramente ese comercial. Nós temos un trator e a veces lle compramos pezas a ese comercial, diferentes pezas. Entonces, non sei exactamente agora, porque de memoria esta alcaldesa non se coñece todas as facturas que vostede fixese, as que hai solamente dentro do mes de maio, 3 CDs de pagos e outras cousas, con pasarelas de memoria. Ningún alcalde presidente ten grabadas na súa memoria eso, porque aparte sería algo bastante non útil, non? E ocuparía espacio. E entonces, logo, esa pregunta se analizamos eso. A pregunta de agora con respecto a isto, non? E os reparos que fai a secretaria, eu os pode explicar ela se o quere, pero están aí ben descritos, por falta de existencia de crédito nese momento, nesa partida, nese capítulo. Sabe que as inversións están no capítulo 6, son nominativas. E nese capítulo, nese momento, cando se presentou esa factura, non había crédito. Como me parece que se presentou a finais do último trimestre do ano, para xerar crédito para o capítulo 6, habría que facer o que estamos facendo agora mesmo. De que ano? Do 14 ou do 13? Do 14, foi o ano pasado, a de Darío en concreto. E logo hai outras que quedaron de 13, pero eu que lle dicía, eu expliquei, e cando vayamos a falar, a maioría rogo ao público que se manteña en silencio porque así o establece a normativa. Ten dereito a estar aí, a facer... Si es usado para fora, Vou explicar, para que se entenda. Aquí está a corporación e aí está o público que ten todo o dereito de estar. Cando se acaba a sesión, cando eu levanto a sesión, se vostedes, os que están aí, queren preguntar algo, levantan a man e preguntan e eu lle respondo, pero unha vez que se levante a sesión, vale? Pero, mientras tanto, todos, pero non porque sea grupo, sino para manterse con respeto debido a sesión plenaria, que é algo serio e que rise a vida municipal. Moitas gracias, de consellos. Nese momento, ao final do ano 2014, se presentou ese Maturaguetas o 13, e cando chego o punto, en rogo sobre preguntas, e cando cheguemos ao punto da orde do día en falar da proceso de execución, que vostedes xa coñecen, que falamos onte, eses problemas se evitarán. De que estén esas pequenas facturas de 20 euros, que son moi poucas, porque senón non cumpliríamos nunca o promedio medio de pago. E se cumple, pois casi sempre. Porque entre ser estas poucas, a maioría se pagan moitísimo, en 30 días, en 20 días, en un mes e medio. E esas quedan aí, porque nese momento non había partida, hai que facer un procedimento que é este. Mire que poucas facturas acabamos de esa lista que ten aí, que son as que están atrasadas, e logo todas os centos e centos de facturas que se van pagando no prazo que corresponde.
A obra máis relevante das que están aí é a de excavacións da Río, foi presentada no último trimestre. Tería que haber nese momento, vostede sabe que temos superávit no orçamento do ano anterior, que era de 200 e moitos miles de euros, e despois o remanente para aplicar este orçamento son 91.000. Pois eses 91.000 poderamos haber pagado facendo unha modificación, se pudera ter pagado sobra no exercicio 2014, pero non se fixo esa modificación. E outros que non se presentaron. Hai proveedores que presentan as súas facturas a principios do ano anterior, correspondendo o gasto ao ano... presentaron no principio do 15 e pertencían ao 2014. E entonces, mentre non hai unha modificación na nosa de execución, ou a veces tampouco pode ser, para poder pagalas hai que facer un recoñecemento que antes decía extrajudicial de crédito. Se iso non se fai e non se trae a pleno, ben porque non hai tempo por parte de intervención ou por X razóns, pois va quedando aí. E iso hai que tratar de evitar e corrixilo, e o ánimo que nos leva. Corrixilo, se corrixilo moitísimo, e vamos a seguir traballando nese senso para cumprir todos os parámetros como vimos intentando facer desde que estamos aquí. Vostedes teñen coñecemento de que iso é así. Non sei se hai algún outro reparo. Sí, tenemos bastante. Graus de crédito. No, dos reparos, eu non veio que agora porque están neste punto. No, porque nos decretos tamén Vale. Tamén Pero está tañe o mismo. Falo con respecto a este REC. Sí, non. Vale? Votos a favor deste, de aprobar este... perdón, señor Tunes. Votos a favor para aprobar este reconhecimento. Votos en contra. Abstencións. O punto número 8 é a aprobación do reconhecimento de lei 4/2015. Estas son a listaxe de facturas da anualidade 2014 que foron presentadas en 2015 para aprobarse unha vez que entre en vigor a modificación 17/2015 que aprobamos anteriormente. Algún comentario? Non lle oímos, por favor. Non. Señor Turnes. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pasamos ao punto número 9, que a aprobación se procede da modificación das bases de execución do orzamento do exercicio 2015. As bases de execución se aproban cando se presenta o orzamento. O que estábamos agora comentando con os grupos nós é que hai que dotar de eficacia para aprobar facturas ao orzamento. E entón, nas normas recollidas nas bases de execución, pois comentando que a intervención se chegou a tomar a decisión de que sería bo para axilizar a aplicación do orzamento de que facer unhas pequenas modificacións. Esas modificacións as tratamos onte, entre bases están. A primeira sería na base 3, que é para dotar de eficacia e poder aprobar facturas, tomar ese acordo. Vou ler o acordo, supoño que xa o lería onte, porque tratamos onte na xunta, pero volvo a ler o acordo que está en negrita aquí, non? É solamente iso que cambia. A creación de aplicacións orzamentarias dentro do nivel de vinculación. Este parágrafo será de aplicación a aqueles supostos nos que desistir dotación orzamentaria para un ou varios conceptos dentro do nivel de vinculación establecido se pretende imputar gastos a outros conceptos ou subconceptos do mesmo nivel de vinculación no que non figuren abertas na contabilidade aplicacións orzamentarias de gastos. Neste caso, non será preciso aprobar ningún expediente de modificación de crédito, pero no primeiro documento contable que se tramite con cargo a tales conceptos, en calquera das súas fases, haberá que facer constar tal circunstancia mediante de licencia en lugar visible que indique primeira operación imputado concepto. Onte
falei desto, dicen que os orzamentos estaban distribuídos, estaban clasificados pois, en áreas de gasto, en capítulos, según conceptos, e que había, pois, creo que centos de conceptos. Cando se fai o orzamento, como é imposible saber en todos os conceptos que vai haber, cada gasto, cada factura que vai haber, onde se vai imputar, hai algúns en que non están creados. Entonces, que pasaba? Pois hai diferentes versións, según os diferentes interventores, pero, bueno, o que se estaba aplicando aquí é que se non estaba creado ese concepto, ainda habendo na bolsa, o sea, hai capítulos que están vinculados, xa les expliquei onte, están dentro dunha mesma bolsa para ser gráficos, non? Entón, se aí, sempre que aí haxa orzamento, se non hai, non se pode facer, pero sempre que o haxa, pois crear un novo concepto. Xa pasou aquí no Foro Enerxético unha vez e hubo complicación porque non tiñamos creado ese concepto, porque en vez de ter que vir a pleno e crear ese concepto, non fai falta porque hai dentro desa bolsa e dentro das áreas de vinculación, pois hai posibilidade de abrir esa partida. Entón, podría ser facerse sin traer, como caso plenaria, e axilizar. Iso sería o que evitaríamos, pois, retrasos, a veces si quedar facturas que quedan aí, porque nese momento, iso que pasa con as notas, nese momento non está creado. É diferente que haxa que crear unha partida nova, que non se pode, e iso non se pode facer, senón que os capítulos de se respetan solamente nos conceptos. E se dará conta, non é que isto se intente ocultar nada a oposición que ten que facer o seguimento da acción de goberno, porque cada vez que iso se faga, que non serán moitas, aparecerá, como aí moi ben di, nun lugar visible, primeira operación imputada ao concepto, como lles pon nese parágrafo que está en negrita aí subliñado. Ese sería a base, a modificación da base número 3. A segunda modificación é para poder aprobar facturas sempre que exista crédito na partida presupuestaria. Poder aprobar gastos de exercicios pasados cando no exercicio correspondente a esa factura houvese crédito, no momento en que a presenta e tamén no momento en que se paga, que haxa crédito en todos os momentos, no que presenta, no que se aproba e agora mesmo. Sempre que iso se ve así, que se poda aprobar. Puxen bastantes exemplos que son, creo que fan máis comprensible esta modificación, que eran algunhas que se producen periódicamente, que tamén pasan no punto 3, que é outra base, non? Xa lanzamos coa modificación terceira, por exemplo, cando veñen as facturas de Fenosa, cando veñen as facturas de as alarmas, cando veñen as facturas da revisión dos ascensores, algunhas que se dan periódicamente e sempre que haxa, que ser periódicamente, se cando chega non hai orzamento non pode facerse isto, pero se o hai, no momento que se presenten e tamén no exercicio en que se hai que aprobar, non faría falta levar ao pleno, senón que se podería aprobar e non quedar aí, como poden ver, de alarmas 200 euros de outra que van quedando e cando poderían ser aprobadas. As de Fenosa veñen sempre en xaneiro, a finais, as facturas do último trimestre, do último bimestre, e quedan aí descolgadas a mancomunidade. Pois creo que había unha descolgada por aí porque era dun exercicio anterior, non estaría aí de estar modificado este punto. E no punto número 4 é que impide, sabe que é o Real Decreto Lei, que impedía a contratación de persoal salvo necesidades urxentes. Ese Real Decreto está aprobado, está publicado. O que se fai esta modificación era para concretar a aplicación dese Real Decreto, o sea, para aplicar a lei e concretar a máis, non? E xa lle dicíamos antes que, na comisión informativa, que eran aqueles casos hai que xustificar que sean casos que ten que cubrirse urgentemente para o funcionamento normal do Concello, que hai que cubrir pois eses postos, non? O que fai é concretar, non é que nos inventemos nada, nem que nos saltemos lei, senón é aplicar, concretar a aplicación do Real Decreto Lei no que se impide a contratación de persoal, salvo necesidades urgentes. E creo que estamos 4 puntos tratados de modificación. Ten algún comentario? Algo que aportar? Non. Señor Turno. Votos a favor? Votos en contra? E abstencións. Perdón. Sí, dígame. O informe de intervención non nos chegou. O informe? De intervención sobre este punto. A memoria, quere decir. Sí. A que lle faltaba? O informe de intervención. Dentro da nosa execución? As conclusións non nos chegaron. Faltaba a última página.
pois ya paso ahora mesmo, se quere que lle fotocopie, ya paso. E se quere ler agora, tamén lle damos. E vamos a votar a que vostede... Non, votación non. Un compañeiro que tan pronto se acaba o pleno que lle fotocopie e entreguen a cada un dos grupos a... Cando se fotocopien os expedientes, pois se conoce que se pasou, pois... Sí. Señor Turnes, despois leva o que era mirar agora. Non. O punto número 10 é a fixación dos días festivos locais para o ano 2016. Bueno, como cada ano, elegimos os días festivos para o seguinte ano que é 2016 e onte tratámoslo en comisión informativa e a proposta unánime, creo, era de ser o 25 de abril e o 24 de xuño, creo que era así. Votos a favor? O punto número 11 é a moción do BNG en defensa do sector lácteo. Non sei se xa leeste, se queredes que non leiteira, porque o tema do sector lácteo creo que todos o conocemos. Me gustaría que se pode, se é posible, que me lea. Ah, sí. Sí. A situación do sector lácteo en Galicia de hoxe pode ser cualificar de dramática. Após o inicio desta campaña, a primeira logo da desaparición das cotas lácteas, en que a produción fica totalmente liberalizada, a situación en Galicia está se volvendo absolutamente insostible para as explotacións. A ausencia de adopción de medidas e decisións políticas por parte do Goberno galego e do Estado para preparar o sector para poder competir neste novo escenario está provocando consecuencias desastrosas. Levamos varios meses de quedas continuadas dos precios en orixe que obrigan as explotacións a vender o seu produto por debaixo dos custes de produción e afrontando importantes perdas. Esta situación deriva da nula capacidade de negociación para os que as gandeiras que se ven sometidas aos ditados das grandes multinacionais da industria que denunciaron un mesmo o Tribunal de Competencia establecendo un complot para provocar esa baixada de precios, sen que o goberno mova un dedo para defender o sector ou proteger ante esta situación. Esta práctica ten consecuencias especialmente graves en Galicia, onde actualmente xa se están asinando contratos por debaixo dos 20 céntimos por litro. Por outra banda, xa desde o Bloque Nacionalista Galego vimos denunciando desde hai meses que, coa liberalización do sector, na práctica as industrias son as que establecen agora as novas cotas á produción, deixando totalmente desvalido o sector produtor. Así, mentre no resto do Estado español e da Unión Europea se está a incrementar a produción, en Galicia estánse establecendo mecanismos de restricción. As industrias son as que determinan cando e onde se pode producir leite. Esta dinámica vese ademais reforzada pola falta de acción e intervención dos gobernos galego e estatal, que fican impasíveis a pesar da gravidade da situación que pode condicionar non só o presente do sector, senón o futuro e viabilidade a longo plazo. As consecuencias máis graves deste feito comenzaron a percibir de forma máis extendida nos últimos días. Tanto alguna industria como algúns primeiros compradores deciden unilateralmente, sen previo aviso e incumprindo os contratos asinados, que deixan leite sen recoller nas explotacións. Isto provoca, obviamente, unha situación terrible por tratarse dun produto perecedoiro que está obrigando en moitos casos a tirar o leite, xa que existen mesmo dificultades para topar quen lle lo recolla, case que regalado. De se manter esta situación durante máis días, pode acabar por ser irresistible para moitas explotacións que, en moitos casos, levan meses botando man dos seus aforros para poder manter a produción neste contexto de precios. O sector lácteo é a columna vertebral da economía rural, mesmo da persistencia de vida no rural en moitas comarcas. Non podemos consentir que peche ninguna explotación máis. Non podemos seguir agardando, vendo como se esfarela un sector punteiro e viable sen que se tomen decisións urgentes para atallar a situación. E por estas razóns, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego somete a debate e a aprobación polo Pleno do Concello esta moción propoñendo a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, o Concello de Lousame comprométese firmemente coa defensa do sector lácteo, co dereito a producir
2. E das gandeiras e co garantía de prezos en orixe xustos, para o cal adoptará posicións e demandas públicas contundentes na consecución destes obxectivos, situándose do lado do sector productor, asumindo as súas demandas nesta crítica situación. 2. Instar ao Goberno galego e ao Goberno do Estado a fin de que, a través de todos os mecanismos que se dispoñen a premien as industrias e os primeiros compradores, a garantir a recollida de todo o leite que se produza nas explotacións galegas. 3. Instar ao Goberno galego a que garanta a percepción dun precio de leite en orixe xusto que cubra os gastos de produción, para o cal se adoptarán as seguintes medidas. A. Crear un instrumento interprofesional de negociación e decisión coa participación do sector productor, industria e distribución, actuando a Administración como mediadora e catalizadora de acordos e velando polo cumprimento destes. B. Establecer neste ámbito os criterios e indicadores sobre os que debe construirse a cadea de valor do leite e, por tanto, o precio a percibir polos productores e productoras, que en ningún caso poderá ser inferior ao de produción, así como os mecanismos para garantir a recollida de produción. C. Reclamar a modificación do Real Decreto 125/2015 coa finalidade de introducir mecanismos que garantan a posibilidade real de negociación entre productores e industrias das condicións contractuais, mecanismos de garantía de recollida de produción, así como do volume e marxe de tolerancia, así como de instrumentos de mediación e vixiancia de cumprimento das condicións de negociación e cumprimentos contractuais. 4. Urxir ao Goberno galego a que realice unha campaña de inspección no ámbito das súas competencias e instar ao Estado a que faga o propio no ámbito das súas, para perseguir e sancionar as prácticas de dumping nas grandes áreas de distribución, evitando a manualización do leite e a súa utilización como elemento de reclamo mediante a súa venda a perdas. Con respecto ao sector lácteo, moitos gandeiros deste partido saben que foron apoiados por que lles fala e por todo o equipo de goberno, e supoño que vostedes tamén, durante todo este tempo, que foron todas as preguntas que se lle fixo, todo o apoio que necesitaron, acompañados en alguna manifestación que se consideraba que se tiña que estar, e estivemos ali. A parte de todo eso, decirlle que con respecto que non vou entrar en moito porque todo o que sea apoiar o sector lácteo o vamos a facer desde o grupo de goberno, pero sí decir que hasta fora da nosa comunidade se recoñece, concretamente o PSOE de Cantabria recoñece o traballo do noso presidente polo sector lácteo, con nomes e apellidos. Ana Isabel Méndez, para que non sea sospeitosa de ser do partido que representa o señor Feijóo, Ana Isabel Méndez Sáenz Maza, voceira do Grupo Socialista do Parlamento de Cantabria, di: en Galicia, Feijóo exige diante, vou ler tal como está, exige delante de unha empresa de distribución, concretamente, bueno, non vou decir o nome para non facer publicidade, digo, despois é un gran centro de distribución, que deixe de utilizar o leite como reclamo, fixo diante dos dirixentes desa empresa en Galicia, diante deles. Lamentablemente, aquí non contamos coa sorte de que esta política seja tan relevante para este goberno como para que sea o presidente que efectivamente chama a atención á industria e a distribución sobre o problema. A parte disso, de facer este comentario, para non vou entrar tampouco en ir con cada un das medidas en que caleo que agora, cal era no 2009, non vamos a entrar neso porque vostedes estes datos si queren os falamos outro día nunha comisión, pero sabemos cal é esta situación e cales son as leis, porque estes días na prensa podemos ver que poden negociar unhas cousas que en outras, o que marca a lei, o que marca outra, quen pode negociar e non fixo nada, que dentro das propias organizacións. E dicir que 20 medidas a votar que se fixeron estes días na Xunta de Galicia, teñese que anunciar 10 medidas a apoio do sector lácteo, a corto prazo, a medio prazo, e tamén no goberno central. Eu as leo e tal cual as solicitei, e a corto prazo son agilizar os pagos das axudas da PAC para a modernización e incorporación de mozos á actividade agraria. Suporá unha inxección de case 20 millóns de euros. Reunirse coas entidades financieras para asignar un convenio de colaboración para a concesión de préstamos en condicións ventajosas. Un programa de apoio a circulante mediante convenio co IGAPE. Xestión de anticipo das axudas que inciden directamente sobre as explotacións, 70 millóns de euros antes de finalizar o 2015. A medio prazo, paquete de medidas específicas dirixidas ao sector lácteo, unha disposición de 500 millóns de euros para o período 15-20. Promoción á solicitude da inclusión da distribución dentro da interprofesional láctea.
Acordo para o consumo exclusivo de leite galego e principais derivados en colexios públicos, hospitais e eventos organizados pola Xunta. Inicio de redacción dun plan estratégico para o sector lácteo co sector. Lanzamento da marca galega 100%. Campaña publicitaria nos medios de comunicación, convenio con empresas de distribución para a promoción da marca, convenio coa Asociación de Consumidores. E de parte do Goberno Central, o Ministerio xa debe anunciar unha batería de medidas para axudar ao sector, que inclui apoio á organización de produtores, 1 millón de euros, campaña de promoción de consumo, incremento do control e vixilancia que vostede fai referencia da cadea alimentaria no sector lácteo, facilidade para conceder créditos en bandeiros de leite, maior divulgación dos contratos lácteos e da información sobre custos e marxes de produción, potenciación do papel da interprofesional láctea, que se chama INLAC, neste mundo de historias, impulso ao programa de leite nas escolas, medidas de desenvolvemento rural, elaboración dun plan estratégico para a industria e impulso do cooperativismo. Entonces, nós manifestando o total apoio ao sector lácteo e que, bueno, estes días chegaron a un acordo, creo que hai que manter e melloralo e facer todas as medidas posibles para divulgar, para incrementar o consumo da nosa leite, de leite de calidade, de saber o que compramos e ver o que costa producilo. O noso grupo vai a votar a favor desta moción. Sí. Vamos a apoiar a moción, por suposto, pero respecto ao que vostede acaba de falar, eu pediría que en vez de tantas medidas que, como xa dixo moitas veces, o papel aguanta todo, hai unha lei, ou teño entendido, de que non se pode vender por debaixo do precio de custo. Entón, se aplicamos a lei, acabamos con o problema. Sin máis. Votos a favor desta moción? Eu que quería. Punto seguinte, Carlos. Moción relativa a crise migratoria e a situación de refugiados que chegan a Europa. Creo que no partido... Bueno, vou directamente a exposición de motivos. Somente o conflito en Siria provocou o desplazamento de 4 millóns de persoas, segundo a ONU. En Turquía permanece alrededor de 2 millóns. En Líbano, Irak, Xordania, Egipto e outros países norteafricanos repártense case a totalidade do resto. Alguns refugiados preferiron continuar camiño, por iso, entre outras nacionalidades, moitos sirios forman parte das 274.500 persoas que chegaron a territorio da Unión Europea a través do Mediterráneo, desde xaneiro hasta o 14 de agosto de 2015, segundo a ONU. A traxedia de Lampedusa en outubro do 13, na que morreron 328 persoas, marcou un desgraciado fito na Unión Europea. As reaccións dos dirixentes comunitarios e nacionais inducironos a pensar que se porían en marcha solucións para que non volvese a repetir unha traxedia humana destas dimensións. Por desgraza, 2 anos despois seguimos asistindo a mortes non só no Mediterráneo, senón en todo o territorio europeo. Persoas inocentes cuxo único propósito é fuxir da guerra ou da miseria. Hoxe a traxedia é que miles de persoas desesperadas que foxen da morte están dispostas a arriscar a súa vida e en demasiadas ocasións perderan. Non podemos aceptar como inevitables as tragedias humanas que viven os refugiados, nin as mortes de persoas que se afogan no Mediterráneo ou se asfixian encerradas nun camión. Nós non os podemos deixar a merced dos traficantes de persoas sin escrúpulos no camiño cara a un futuro mellor, porque se non teñen outra alternativa na súa fuxida seguirán arriscando as súas vidas. E ainda que Europa non este a acoller en termos relativos ao maior número de refugiados nesta crise humanitaria, o certo é que as capacidades de moitos países están a ver desbordadas. Nesta crise, a ruta de entrada a Europa atópase lonxe de España, maioritariamente as vías de entrada con destino aos países do norte atópanse en Grecia e Italia. Con todo, a crise está a pôr a prova a todos os dirigentes europeos, porque case todos eles están ventos afectados por ela nunha ou outra medida. A dimensión da crise é inabordable por ningún país en solitario. Nestas circunstancias, é necesario que todos os países se involucren ao máximo en buscar solucións aos problemas e, desde a Comisión Europea, fixeronse propostas para que todos os países da Unión actúen conforme ao principio de solidaridade. Con todo, o Goberno de España xunto a outros parece máis interesado en desvincularse dun problema que hoxe non lle afecta de cheo, que en ter unha actitud proactiva e solidaria. Dende logo non existen fórmulas sinxelas para cometer todas as actuacións
que é necesario abordar para mitigar un problema que resulta de máxima complexidade na súa raíz e nas súas derivadas. Son necesarias medidas nacionais, europeas e internacionais, medidas a curto, medio e longo prazo, plans e perspectivas novas para un problema que se manifestou como nunca o fixo. O Grupo Parlamentario Socialista quere contribuir con decisión, con iniciativa desde a mellor disposición ao diálogo, na chega de algunhas propostas que van na liña de dar pasos adiante. Debemos apartarnos do ensimismamento ou da resignación que non conduce máis que a repetición dos problemas e, por suposto, debemos de abandonar unha posición que non está en consonancia co sentir mayoritario da ciudadanía española, que sí é solidaria. Ainda está viva na memoria a solidaridade que outros mostraron co que tamén tiveron que fuxir de España por motivos da guerra e posterior persecución que viveu o noso país. Dar as costas a quen hoxe a necesita é injusto en si mesmo e, ademais, un torpe precedente ante futuras situacións de crisis que se poidan pôr en cuestión a capacidade de los hombres. Seguramente non serán as únicas propostas válidas e viables, pero si consideramos que son os mínimos para comenzar a traballar na boa dirección. Por todo isto, o Grupo Municipal Socialista do Concello de Lousame presenta para a súa consideración e aceptación polo Pleno a seguinte moción instando ao Goberno de España a apoiar todas as vías diplomáticas existentes e promover a creación de cantas resulte necesario para actuar con determinación na procura da pacificación dos países en conflito. Traballar en favor dunha política integral de inmigración e asilo na Unión Europea. A Unión debe contar coas competencias para abordar en común os instrumentos de ordenación dos fluxos migratorios, a integración e a cooperación con terceiros países, así como unha autoridade capaz de adoptar decisións executivas cando a situación o requira. Reforzar, desde unha perspectiva europea nacional, o diálogo e a cooperación con países do norte de África que permita unha adecuada atención aos refugiados e seguir traballando para evitar a actuación dos traficantes que poñen en perigo as súas vidas. Reforzar así mesmo a cooperación con países en conflito e cos que acollen un maior número de refugiados, complementando a asistencia da ACNUR e a Unión Europea. Aceptar os solicitantes propostos pola Comisión Europea e aumentar de forma inmediata o orzamento destinado ao asilo e a acollida de refugiados. Deseñar con urxencia un plan de acollida humanitaria a refugiados. Este plan debe ter dispostas prazas de acollida dignas, posibilidades de escolarización para os menores, atención sanitaria e social, en colaboración coas comunidades autónomas e a Federación Española de Municipios e Provincias. Aprobar canto antes o regulamento da Lei 12 de 2009 de 30 de outubro, reguladora do dereito de asilo e a protección subsidiaria. O Concello de Lousame comprometese a sumarse á denominada Rede de Cidade de Refuxio, preparando dispositivos de acollida e convidar a ciudadanía a implicarse e colaborar na medida das súas posibilidades na atención e axuda aos refugiados. Desenvolver unha campaña de sensibilización da población sobre a necesidade de contar cunha política de asilo como parte esencial da democracia, o respeto á dignidade humana e aos dereitos humanos, en que, así mesmo, procure prever a aparición de actitudes racistas ou xenófobas. A Corporación Municipal creará unha mesa de apoio a refugiados para realizar un traballo estable e permanente que poña en marcha diferentes medidas para a súa mellor atención e apoio. Ben, non sei se é posible, señor secretario, que me dirá. Hai outra moción que como o seguinte, creo, verdade? Non sei se me sabe. Non é o punto 14. É o Ben, eu decía, porque tratamos o mesmo tema, e para votarlas despois conjuntamente, porque o que lle vou a decir con respecto que vou a puntualizar, ainda que si a imos a aprobar, e lle vou tamén a comentar as novedades que se fixeron neste ano, que se vou a comentar agora, dende o equipo de goberno, pero o que lle contestaría con respecto ao que xa se leva feito por parte do Goberno da Nación con respecto ao tema da inmigración, como vou a ler tamén despois, non sei se deixar agora e votar despois, e votamos agora xa, e para non ter que repetirme, e o fago o sea, os comentarios para non ser repetitivas, facer das dúas mocións ao mesmo tempo. Como, bueno, alteramos a orde e pasamos a moción e cambiar un punto polo outro, simplemente. Están de acordo? Sí. Ben, a moción do noso grupo é para asumir a atención aos refugiados como unha cuestión de Estado.
Europa está a asistir nestes momentos a unha grave crise humanitaria motivada polo desplazamento de miles de persoas que foxen do terror e a guerra nos seus países de orixe e buscan en Europa un espazo de seguridade, liberdade e respeto aos dereitos humanos. As connotacións enormemente dramáticas da situación humanitaria que estamos a vivir inclúen a terrible perda de vidas humanas e demandan que todos nós nos impliquemos na procura de solucións á mesma. Esta é unha cuestión de Estado que require a máxima coordinación na Unión Europea e no resto da comunidade internacional, así como a colaboración a nivel nacional de todas as administracións, organizacións e entidades do terceiro sector e sociedade civil no seu conxunto. A sociedade española voltou a demostrar unha vez máis a enorme solidariedade e o gran compromiso que os españoles sempre demostraron cos que sofren. O Goberno da Nación traballa desde fai meses a xestión desta crise. Xa no mes de maio púxose en marcha un equipo de traballo coa participación dos diferentes departamentos ministeriais implicados, do que tomou o relevo un grupo interministerial formado por representantes de 7 ministerios que traballa xa con toda intensidade para preparar con arranxo as decisións europeas a xestión do traslado, acollida e integración dos solicitantes de protección internacional. Así mesmo reuniuse xa a Conferencia Sectorial de Inmigración coa participación das comunidades autónomas e a Federación Española de Municipios e Provincias e intensificaronse as reunións e contactos coas entidades especializadas na atención e integración de refuxiados, así como nos representantes de ACNUR. O Goberno da Nación mostrou en todo momento esa disposición para colaborar á hora de facer fronte a esta crise e comprometeuse a acoller a cantos solicitantes de protección internacional propoña a Comisión Europea, dando prova da máxima responsabilidade e solidaridade nesta cuestión, como en tantas outras e como fixo dende o comezo desta crise. De feito, o Goberno xa previra un importante incremento nas partidas dedicadas á acollida e integración de refuxiados. No proxecto de lei de Orzamentos Xerais do Estado para 2016, aprobado o 31 de xullo polo Consello de Ministros. Adicionalmente, en resposta ao agravamento da crise humanitaria, o Consello de Ministros de 11 de setembro aprobou un Real Decreto de axudas extraordinarias por importe de 13 millóns de euros ás asociacións implicadas na xestión da axuda aos solicitantes de protección internacional, que supón unha primeira medida inmediata para adecuar a nosa rede de asistencia á nova situación. En coherencia con iso, o Partido Popular tamén presentou no Congreso dos Deputados unha emenda transaccional aos orzamentos para 2016, apoiada por todos os grupos, para reforzar con 200 millóns de euros as partidas dedicadas á atención de solicitantes de protección internacional. España conta dende fai anos cun sistema de atención aos refuxiados que deu resposta ás necesidades de cada momento e que se está reforzando con máis recursos para atender a situación actual, que é unha situación terriblemente dramática e extraordinaria. Contamos tamén coa sólida experiencia de ser un país de acogida pola condición do noso país de fronteira marítima do sur de Europa e que nos converte nun referente na atención humanitaria a estranxeiros, así como na reivindicación dunha política europea conxunta, coordinada e integral en relación aos movimentos migratorios de todo tipo. Por esta razón, o Grupo Partido Popular de Lousame eleva a este pleno a presente moción para asumir a atención aos refuxiados como unha cuestión de Estado. Instamos a todas as administracións públicas a seguir impulsando unha verdadeira política europea común e integral de inmigración e asilo que debe contar con recursos financeiros suficientes. 2. Reforzar a capacidade da resposta da Unión Europea ante situacións de emerxencia, como a que estamos a vivir. 3. Impulsar a dotación de fondos europeos para reforzar e concentrar os esforzos de cooperación nos países de orixe, en particular dun fondo fiduciario europeo para a axuda financeira aos países de África, inspirado nunha proposta realizada polo Goberno de España. 4. Dar prioridade ao diálogo e á cooperación cos países de orixe e tránsito, así como cos países limítrofes das zonas de conflito na acollida de refuxiados. 5. Colaborar cos países de tránsito para a protección das súas fronteiras e loitar contra as mafias que se lucran con esta traxedia humana. 6. Traballar xuntos en cantas iniciativas permitan lograr a paz e a estabilidade nos lugares de orixe dos refugiados. Ben, este era unhas para ver o que xa se levaba feito, que é unha cuestión de Estado que xa houve as reunións que iba a comentar entre a Federación de Municipios e que xa se puxeron, mandaron os escritos aos concellos. Dende o Concello nos diriximos a FEGAM, un escrito no que nos incluíamos en que poníamos a disposición deles para este tema. Darelles copia cando queiran, mañá mesmo ou o luns. Tamén hai un bando que estará colgado, pois, supoño, eu dei orden hoxe e supoño que mañá
porque había que preparar estas vacacións á traballadora social e teñen que ir aos servicios sociais para que les informen todos aqueles que queiran respostar a ese bando, no que vai a estar colgado na rede para que todos aqueles que as familias se queran acoller a un, dous, está puntualizado no bando, non sei se está por aí, creo que sí, e eu podería ler. Hai que, este que vai estar colgado, di que ponse en coñecemento de todos os veciños e veciñas que o Concello de Lousame ven de crear un registro municipal de familias de acollida no que se poderán anotar todos aqueles que estean dispostos a acoller refugiados nas súas vivendas. As persoas interesadas poden dirixirse aos servicios sociais municipais, onde se lles facilitará toda a información e se lles facilitarán os trámites precisos para poder converterse en familias de acollida. Haberá 3 modalidades de acollida: son menores de idade, familias completas ou adultos. Para máis información, lle decimos un horario e un número de teléfono que se poden dirixir no Concello. Ademais de eso, ofrecemos asistencia para realizar trámite administrativo e, nós temos instalacións como poden ser un polideportivo, pero iso non é o que se necesita agora. Esta xente non vai vir como noutros casos, nunha situación puntual de un mes, de 2, sino que van a estar un tempo e teñen que ser unha vivenda digna. Porque o que se pretende é a integración desas persoas. Van a ter dereito á escola, van a ter dereito á sanidade, van a ter, según a Consellería de Traballo nos comunicou, unha renta de integración social. Un risco, que chamamos un risco. E, na medida do posible, procurar ir asistindo a cursos e integrándose na vida o normal, o que supón normal non pode ser cando estás fora do teu país obrigado, non? Pero a máxima normalidade posible. Entonces, ningún local social que non teña duchas nin cociña, nin outro tipo de instalación pode prestar ese tipo de servicio. Todo o demais está a disposición e tampouco teñamos de alguna familia, cual tamén faremos charlas informativas a parte dos bandos por as diferentes parroquias para explicarle un pouco o que é isto, porque a veces temos medos e desinformación, ou que veñan a servicios sociais a informarse. Pois esperemos que a xente seja solidaria e poda, en caso de que sexa necesario, porque temos un número por cada comunidade autónoma e vai a ser, aparte non vai a ser escalonada a chegada polo que nos van transmitindo, 6 meses, un ano, van chegando, estamos no inicio deste desgraciado proceso. E nada máis, por iso agora vamos a votar a favor desta moción, vamos tamén someter ao voto a nosa. Votos a favor da moción do Partido Socialista e votos a favor da moción do Grupo Popular. Moción para a inclusión do Concello de Lousame no Plan de Transporte Metropolitano de Galicia, concretamente na área de transporte metropolitano de Santiago de Compostela. Unha moción que presenta o Grupo Nacionalista Galego. O Grupo Municipal do Benegao Aveiro do establecido na Lei de Administración Local de Galicia formula para o seu debate en pleno a seguinte moción. Exposición de motivos. O veciño Concello de Noia, na reunión mantida pola súa Xunta de Goberno Local celebrado o día 14 de xaneiro do ano que andamos, acordou solicitar a inclusión do mesmo no Plan de Transporte Metropolitano de Galicia, concretamente na área de Santiago de Compostela. Dita área está composta na actualidade polos seguintes concellos que, a súa vez, conforman zonas conxuntas: o Quino Touro, Negreira, o Roso Trazo, Santiago de Compostela, Valdodubre, Ames, Brión, Boqueixón, Teovedra e Roixa. Como é ben coñecido, o objetivo fundamental do plan non é outro que o de mellorar a mobilidade e a accesibilidade no contorno de todas as áreas metropolitanas e, en consecuencia, que a cidadanía dispoña de mellor servizo de transporte público ou colectivo que sexa unha verdadeira alternativa competitiva e eficaz ao transporte privado. As vantaxes para o conxunto de usuarios e usuarias van desde a integración tarifaria, que leva aparellado o cambio do actual modelo kilométrico a un modelo zonal, pasando por unha mellora da oferta de servicios, así como ao melloramento de infraestructuras hoxe existentes. Tendo en conta que o noso Concello linda cos de Rois e Brión, ambos os dous integrados no Plan de Transporte Metropolitano de Galicia, na área de Santiago de Compostela, e tendo así mesmo en conta o acordo adoptado no seu día polo Xunta de Goberno Local do Concello de Noia, o
O Grupo Municipal do BNG propón ao Pleno da Corporación Municipal de Lousame a adopción do seguinte acordo: solicitar á Xunta de Galicia a inclusión do Concello de Lousame no Plan de Transporte Metropolitano de Galicia, concretamente na área de transporte metropolitano de Santiago de Compostela. Con respecto a esta moción, decir que fai, creo que 10 días, estive en reunión de mobilidade para interesarme por este tema, e mandamos 5 días despois, que pensei que vou traer aquí, pois unha solicitud por escrito para que nos incluyan dentro desa área metropolitana. O cual vamos a votar a favor da moción. Despois, sabe que dentro os concellos que están aí, citados por vostede na moción, Pino, Toro, Negreira, dentro deses, pois na comisión que houve de seguimento, houve 2 representantes que se levantaron e se foron. Porque había outro que solicitaba entrada, que creo que era Carballo, que xa quedou fora, e o incluíron dentro da área de Coruña. Entonces non sei o que vai pasar, porque o que piden é que se delimite concretamente, eles os que están, que se delimite concretamente pois esa zona. E, bueno, nos vamos a facer a solicitude e iremos vendo como se van sucedendo os feitos. Algo... Votos a favor? Votos en... Votos con... O punto número 15, que é modificación da ordenanza do Parque Público da Escola de Música de Lousame. Con respecto a ordenanza, solamente se debe modificar modifíquese dentro do artigo 6 os prazos, no punto 7, que di os prazos específicos de pagamento para as actividades musicais serán. Eu vou a decir por que se fai este cambio e logo leo o cambio que propoñemos, non? A ver, durante o ano anterior se facía mes a mes. Entonces, a veces, pois, había moitas veces devolucións. As devolucións bancarias saben vostedes, por a súa vida privada de cada un, que acarrea uns gastos bancarios por esa devolución. Entonces, eso vai incrementando moito todo o que é o coste da actividade, innecesariamente, pero así o é, retrasos, impagos e logo todas as tasas bancarias que nos pasan. É un precio público e o precio público ten que cubrir cando menos o gasto realizado, non? Nesa actividade. Entón, estivemos mirando a ordenanza de precios públicos, ordenanzas reguladoras de precios públicos da comarca, e todos, todos, había uns que facían, a maioría, que facían un pago único ao principio do curso, e creo que había un que daba outra posibilidade. A mí me parece que é a que notamos nós, non? Que facelo por cuadrimestre, é dicir, antes, se empeza en outubro, pagar ao inicio eses 4 meses, se non os pagas, pois non podes asistir ás clases, e despois ao inicio do segundo cuadrimestre, pagar o segundo cuadrimestre. Así nos evitaríamos, pois, todo o que pasou durante este ano, como non tiñamos experiencia, pois, non nos experimentáramos unha vez que se ponga a funcionar, e cando ves os erros. As bonificacións siguen sendo as mesmas, como figuran aí no artigo 7, 25% para irmáns matriculados, o 25% para o que teña cualificación profesional de música ou se xan membros da banda, o 50% para usuarios que teñan empadroados en Lousame que acrediten unha renda per cápita da unidade familiar igual ou inferior ao emprego mensual, o 50% a bonificación do 25% da tarifa para os alumnos que sexan membros das redes de voluntariado do Concello de Lousame, acreditando, por suposto, todo isto sigue igual que estaba ata agora, todas as bonificacións, pero que cambia única e exclusivamente a xestión e o pagamento. Xa tratamos isto antes, pero para recordar. Algo que comentar con respecto a isto? Usted acaba de decir de que houbera problemas este curso pasado con devolucións e eso. Hai non sei máis servizos que este. Sí, bueno, e eu teño entendido que os cobros que non nos facía o Concello. É igual.
pero eses cobros agora si os vai a facer Aí o agora. Concello. Entón, Estamos nunha normalidade, quen está facendo os cobros, entón? que nos está a facer? A quen levaba a xestión da Escola de Música. Non é municipal. É municipal, pero ahora mesmo, eso ya non o fixemos. Vai sair, pues, dependendo do importe que estamos estudiando estes días, que non estivo de vacacións a secretaria interventora, pero según o importe que sexa, de diferentes orzamentos que están a pedir, se fará pues, a xestión dese servizo, que levará ao profesorado, a coordinación do mesmo, e o cobro faremos desde o Concello. Entón, o Porque sabe, e por unha razón, un decreto aparece o profesorado... pero todavía non empezou o curso, aparece en outubro. Empeza en outubro. Entón, hasta ahora estuveron nun limbo. O primeiro ano que empezou a funcionar a escola, non sei como tal, creo que non somos que felicitar porque non somos municipal, que non é fácil, e intentar que iso vai arriba, entre todos. Eu os invito a participar nisso tamén, en aportar Aquí nadie está... positivamente, aportar. Aquí nadie está poniendo trabas, Bueno, pero nada. vostedes O único que estamos tratando é de puntualizar porque ben, e todos chamanos a estamos... atención de que unha empresa privada que faga cobranza dun servicio que se chama Escola de Música, pois a verdade é municipal, A pois ver, a verdade que non. Nunha xestión da Escola de Música, que me corrixa se cometo unha precisión que incida en algo legal, pode xestionarse directamente, tanto o profesorado como todo o demais, ou contratando persoal. Eso non é posible agora mesmo. E a mellor tampouco agora non podemos, acabamos de velo nun real decreto, que temos incluso que aprobar algo para algo urgente, vale? Ou para un servicio esencial. Para outras cousas contratas Bueno, así. vamos a entrar entonces en eso, non hai problema. Vostedes supoño que leería a modificación da lei de administración local, non? No. Pues, bueno, pues é algo que temos que volver a ler todos, pero hai concellos de menos de 5.000 habitantes que teñen máis competencias e outros que teñen outras competencias. Incluso de Xunta, para poder seguir co funcionamento que algúns tiñamos e os servicios que estábamos prestando para non ter que desagregalos, pois quitou unha legislación na que nos permite seguir dando eses servicios, pero consideranse uns esenciais e uns que non o son. A Escola de Música non é un servicio esencial. Cal pode ser un servicio esencial? Pois moitos outros, como pode ser unha gardería, como pode ser, bueno, neste caso non se pode ter con a infancia, como pode ser os servicios administrativos, como pode ser a cuadrilla de obras que fai o mantemento de servicios esenciais, como pode ser no centro de días, porque tamén é un servicio esencial para moitas familias, como pode ser o de o SAF, de asistencia a domicilio, todos aqueles servicios que son esenciais para o domicilio. E outros servicios, pois, non o son, e non podemos contratar. Pero aparte é unha opción que ainda podendo, que moitos concellos que si poden, por número de datos que teñen, deciden, porque poden decidirlo dentro da xestión, en que sea a xestión, toda ela, externa. Ou pode ser como nós que queremos, como si fai o cobro a empresa que faga a xestión, a que contrata o profesorado, a que coordina as clases, a que faga todo o control do que é a impartición pedagóxica da música, teríamos que estar facendo unha inspección, unha fiscalización do que son os cobros, non? Entonces, como eso nos requeriría todavía máis traballo estar seguindo a outros que o fan, o que decidimos para este ano é facelo nós, igual que estamos facendo no PAI, igual que estamos facendo no centro de día, e que, sin embargo, a xestión do profesorado, que é algo específico, e que un músico ou alguén que se dedica a iso e ten formación o poda facer mellor que unha persoa daqui, tendo sempre unha figura coordinadora que hai e así está, que é o entrenador do Concello, pero sexa unha empresa que xestione todo o profesorado, elixe o profesorado que ele considera que é o máis capacitado para facer o que é a función docente e a función de control de cobros e todo o que é financiero dentro da escola, facelo directamente ao Concello. Creo que nos pareceu o mellor xeito, unha vez que falamos que a intervención e reflexionamos isto antes de convocar este pleno. Non sei, porque aparecen... E o segundo ano que funcionamos como Escola de Música. Creo que algo a ter en conta. Votos a favor?
votos en contra e abstencións. Perdón. Vale. Hai algunha moción de ausencia? Sí, Sí, hai. Sí, unha moción para a promoción do leite galego. Ben, entonces, creo que temos que antes votar a ausencia E despois defenderla. e depois defenderla, se en caso, entonces, lea vostede antes, votamos a ausencia e despois debatímola e votámola. Sí, unha moción para a promoción. E vou dar lectura entonces a esta moción. Voceira, neste caso, concelleira do Partido Popular, María Teresa de Paz, máis personal, que non me propone nada de municipal do PP, presenta ao pleno para o seu debate e aprobación se procede a seguinte moción para a promoción do leite galego no noso concello. O sector lácteo galego en xeral e o deste concello en particular veñen sufrindo unha crise de prezos que ten que ver con varios factores e con unha conxuntura mundial de exceso de leite producido e unha baixada generalizada do seu consumo que rolda o 3%. Nas explotacións galegas prodúcese un leite de excelente calidade motivado por unha mellora xenética importante, a suma de condicións xeográficas e un manexo excepcional das vacas. Impulsar o seu consumo, o recoñecemento e o traballo que está a desenvolver a Xunta de Galicia a través dunha campaña de promoción da marca galega 100%, que identifica co seu selo o leite de calidade diferenciada producido nas explotacións da nosa comunidade. Esta medida de valorización do noso produto de calidade completarase en breve coa diferenciación dos produtos amparados pola marca nos lineais dos supermercados, de xeito que os consumidores e consumidoras poderán escoller máis doadamente o leite galego de calidade diferenciada. A maiores, os galegos e galegas tamén teremos unha iniciativa promocional de tetrabrics pequenos de galega 100% para fomentar o consumo de leite entre a sociedade. Con todo, é preciso sumar esforzos de todas as administracións para avanzar nesta promoción que estimule o consumo de leite e permite identificar a súa orixe, permitindo que o leite galego sexa recoñecido entre os consumidores. Por tanto, dada a situación actual do sector leiteiro tan importante na economía deste municipio e da comarca da Ría de Muros Noia, é considerado a necesidade de aumentar o consumo e diferenciación dos produtos lácteos galegos no mercado. Por iso propoño ao Pleno do Concello de Lousame a aprobación dos seguintes acordos. Primeiro, solicitar a Consellería de Medio Rural e do Mar a adhesión do Concello de Lousame á campaña promocional do leite de calidade diferenciada producido nas explotacións galegas 100%. Segundo, promover accións en conxunto cos colectivos sociais e empresariais deste termo municipal para levar a cabo accións de promoción de galega 100% entre os consumidores en xeral. Terceiro, desenvolver esas medidas de inmediato facendo fincapé, entre outros, nos seguintes aspectos. Difusión da campaña publicitaria de galega 100%. B. Accións de concienciación coas asociacións de consumidores mediante o reparto de leite galega 100% e a visita de explotacións gandeiras e industriais lácteas adheridas a galega 100%. C. Accións de promoción entre o gremio hosteleiro mediante o reparto de leite amparado co selo galega 100%. D. Medidas de entrega de leite galega 100% nos principais eventos lúdico-festivos e deportivos deste concello. Cuarto, solicitar a Deputación de Coruña que elabore un plan de apoio ao sector lácteo para a mellora da calidade do leite nas explotacións gandeiras do concello de Lousame en colaboración coas cooperativas, de forma coordinada con outras que se acheguen desde a Unión Europea, o Ministerio de Agricultura, Alimentación e Medio Ambiente ou a Consellería de Medio Rural e Mar. Vamos a votar a súa ausencia, e isto é dentro das medidas que se proponían... perdón, que nos pasamos con eso. Pero bueno, ali en alto e iso non que estaría pasando. Dentro das unha das medidas que se pedía na moción era apoiar o coñecemento, o consumo e o valorar ao leite de calidade para non consumir outros leites que sí poden ter un valor en mercado tentador, pero que non nos ofrecen a calidade que está a ofrecernos o leite que producimos no noso territorio. Entón, nós pensamos que é o momento de, agora que eles fixeron ese esforzo durante todos estes días de estar aí
manifestándose e perdendo pois, durante medio mes, nada máis e nada menos, tirando o seu leite, creo que temos que empezar xa nós a tomar acordos. E por iso vamos a votar pois, da urxencia. Votamos a urxencia, entón votos a favor, votos en contra, abstencións. Queren intervir con respecto a... Sí, vamos a redundar nas medidas que se aprobaron na anterior moción e aparte de outra cousa que vamos a ver. Isto é poñerlle portas ao campo e portas non se poden poñer ao campo. O consumo usted non lle pode obrigar a xente a tomar un determinado tipo de leite nin outro, non? Así como no caso este que estamos falando do leite, pero aparte hai outra cousa que as medidas habíanse que haber tomado antes e haber promocionado a imposición de unhas fábricas de leite autóctonas cando ahora mismo en propiedade galega prácticamente non existe produción moi pequena. Entón, é un brindis ao sol, perdón, a moción, pero bueno, apoyei que lle digo a moción anterior, para que me perfecto, pero bueno, está, a verdad que vamos a estar. Eu con respecto a isto simplemente dicen que isto é, despois de haber aprobado a moción, que creo que era algo negar, que incluía este punto, pois un dos puntos nos que xa, dende o Concello, queremos empezar a funcionar en isto de promocionar o noso leite. Por iso me parece, no, estou expoñendo por que este, por que votar isto. E o primeiro paso dentro de ese labor grandísimo que temos, eu non obrigo a ninguén a consumir leite. Porque non repartamos, cando che campamentos de verán, o leite que sea 100% galega, non obligamos a ninguén a consumir 100% galega, pero a publicidade existe, a promoción existe, e canto máis conciencemos a poboación de que visitando as proteccións gandeiras, que se visitamos algún... A concienciación é para o gandeiro... Iso é outra parte. Non, porque, vamos a ver, aquí as explotacións, usted sabe que se foron cerrando e aquí no Concello pecharon as explotacións e todos os concellos limítrofes, sobre todo da parte interior, síguese a pechar as explotacións. Entonces, non é porque non se produzca, como di a moción, que en Galicia afortunadamente estáse producindo, o que máis mellorouse. Incrementouse a produción, bueno, pero a comunidade que máis incrementou, pero España é deficitaria. España é deficitaria. Entonces, o que non é de recibo que nos poñen cortapisas, que se este como se estuveron promocionando de que a xente se mellorara as instalacións, comprara cuota, e de repente a xente está endeudada hasta o gorro e ahora por encima non lle pagan o leite. Entón, bueno, pois... Eu creo que antes de a ver, non vamos a establecer o diálogo aquí, porque creo que na moción anterior presentada por Benegaia, non? Creo que falamos desto, das cousas que se melloraran, das propostas que había dentro de Acción Autónoma, das que había xa postas en marcha desde o Goberno Central, de todo o esforzo dos gandeiros, de o seu facer e que hai que seguir nesa trayectoria, e de todo iso se falou antes. Eu simplemente sometemos a votación esta moción, nós creemos que é positivo todo o que se para promover o consumo da nosa leite, e ver, e aparte de, incluso hai que facer, eu creo que vamos a propoñer facelas, unha charla divulgativa, informativa, nutricional, dos componentes do leite, de como que tomamos dentro do leite, porque estes días escoitando moitos programas que estiven interesada en seguir, descoñecemos os consumidores, eu descoñecía como consumidora, igual a xente que eu sabe todo, eu non, ignoro moitas cousas que non son do meu campo, e ese é o único que estaba interesado en coñecer, que me falta moitísimo por coñecer, pero que si vi como cal é o leite que nos tomamos e como vai, como se exporta, como volve elaborado, e esas cousas pois, o usuario non as ten por que saber, e eu creo que non é motivo de hilaridade, quero decir, de risa, non digo entre ningún de nós que non é motivo disso, sino que creo que sí, entre os escolares, por xente formada, non por mí, por alguén especializado, que nos veña a dar unha charla formativa de que a elaboración de leite, de como fan os nosos paisanos, a produción de leite, o que costa producir leite, e como nos chega a nós ese leite do supermercado que nos ven tan barato a veces que nos tento hora de comprar, e que a mellor non é un aforo tan importante, pero
que en calidade si supón moitísimo máis elegir un produto pois garantías de que sea pois o mellor 100% galego. Pero non lle asegura que sea mellor. Sometemos a petición. Sí, pero vamos. É que se non este debate poderíamos estar vostede demasiado falando. É que hai garantías que o valor do portugués frente dun litro de leite fixo 3. E aquí pasa o mismo, usted manda un litro de leite da vaca e dai sacanse 20.000 produtos. Entonces non, usted despois no paquete non lleva leite. Entonces Algo con la tos. Entonces, por eso digo que será necesario formación, ¿verdad? Que é un tema bastante desconocido. Votos a favor da moción? Votos en contra? Abstencións? E agora o punto último, o 17, robos e peto. Empezamos por onde había sempre, si os preferente, un día empezamos con un grupo e outro día con un grupo para non pasar cosas que pasaban, que alguén está en o seu público dicindo agora que non estou. Empezamos entonces en esta ocasión por o grupo socialista, vale? Vamos a ver, eu quería facer un rogo e é o seguinte, que, vamos a ver, está bien é reiterativo, pero que a documentación se nos pode aportar con un poquinho máis de interioridade e a poder ser que non pase tanto tempo entre un pleno e outro. E digo isto porque levamos desde marzo sin un pleno ordinario, para este pleno, pois a verdade que nos costou Dios e axuda a revisar a documentación toda e, bueno, pois eu creo que a nosa labor de oposición pois requere tamén un pouquinho de traballo e nos poñemos da nosa parte, pero tamén queremos dispoñer un pouco de tempo porque danse casos de que a alguna xente pois non lle chegan as horas. Bueno, pois a ver se todos nos podemos Coordinar. Non vai ser que uns podamos en 2 días ler un tocho e outros en un mes que non poden ler 10 páxinas. Entonces, a ver se podemos facer algo pola posición tamén, que non sea todo rodillo. Contesto despois, non existe. Bueno. Respecto todo revisando os decretos. Perdón? Preguntas, o decretos, sí. Preguntas. Non entendí, debo estar... Quero empezar con decretos. Vale. Moitos deles, a ver, se en algún decreto, porque son, como se di moitos, non podemos contestar, contestamos no pleno seguinte. Xa, para que non haxe que por escrito, que logo non tempo, no pleno seguinte. Tomamos nota, Pero contestarán no seguinte. No pleno seguinte. E nos que presenten no outro, no seguinte. Vamos a ver. No 160, hai aquí unha factura de 5.259,74 de transporte e tratamento de lodos de depuradora de Camboño. Isto que a efectos do non funciona a depuradora. Vamos a ver, as que xa coñeza de que son as facturas, e vou contestar agora mesmo. As que non me acorde neste momento, e teria que consultar, e contesto no seguinte, como desta me acordo perfectamente. A ver, os lodos é algo que hai que vaciar en moitas depuradoras, rotándose, entre todas as que temos, moitas veces xa se fixo anos anteriores. Entón, se quitaron as de Camboño, se quitou tamén a de Béxeles, se non recordo, e algunhas máis. Entón, foron todas xuntas, e o mellor que con Camboño, porque era Camboño e outros. Non, aí Camboño. Si, a factura, o decreto con eso, porque cando a factura ven de Camboño, e iso que código, E outros non Camboño. solamente Camboño. Ben, eu digo como funciona. Nos traen un tanque grande, o deixan aquí,
mediante un aspirador que foi bastante difícil en parte de tamaño por o difícil acceso que ten, que non cabe un trator grande, ten un filón pequeno, trasladar para o outro, bueno, é bastante latoso, se aspira eso e se bota nese tanque. Si a capacidade que ten o tanque é maior que esa depuradora, se aproveita tamén para, no tempo que está aquí, vaciar a outra depuradora, porque son os lodos, perdón. E o fai unha empresa autorizada, porque ten que ser así, ten que deixar un justificante de que é unha empresa autorizada e que figura no registro de empresas autorizadas por medio ambiente. Houve unha denuncia medioambiental por esa depuradora? Non. A ver, isto funciona do seguinte xeito, e pode preguntar de outros Non, pregunto. Non, pero eu quero decir, moitas veces hai inspeccións rotativas de todas elas, non? E nos dan un prazo para subsanar determinadas cousas, que non tes... O outro día eu comentaba aquí con un alcalde da zona e que, concretamente, de cerca de aquí, non vou dicir quen, pero si estaba aquí, vostedes xa saben a que me refiro. E, bueno, nos costa moito os concellos, sobre todo durante o inverno, o grupo enorme, o sea, a cantidad enorme que temos de depuradoras, de pequenas depuradoras nos distintos núcleos, facer o mantemento e cumplir porque teñen, bueno, entrada de agua que non teña que ter, pluviais que a veces a xente conecta sin ter conectar, porque os pluviais non poden nunca estar conectadas ao saneamento, bueno... Non son depuradores, son decantadores. Que é moi... é o que hai, e é moi complexo. Vamos a ver, no 166 volvemos á Escola de Música, entón, A que fai referencia, 166? fai referencia a pagos, pois a curso de percusión, curso de flauta, curso de guitarra, curso de saxo, curso de trombón. Entón, isto que son? As persoas que daban clase. As persoas que daban clase. Entón, iso non lle paga a empresa que cobra... A ver, o ano anterior, isto de que data é? Pois isto é de 31 de marzo do 2015. A factura, digo. Sí, novo decreto. Non, hombre, pero digo de... A factura é do 5 do 1. É de xaneiro de 2015. Pois nese momento estaría unha asociación que daba unhas clases, logo pasou... Non, hai persoas físicas. Sí, tamén, porque son autónomos, eran autónomos. E isto, non vamos a seguir facendo, que vamos a dar gestión a unha empresa, igual que se fixo a mediados do curso anterior, e vamos a seguir facendo agora. Foi para poder volver... A ver, dixen antes, vou explicar, no punto anterior da Escola de Música, que a xestión, estábamos ahora mesmo, e con bastante apuro, porque estamos moi cerca de outubro, en quitar esa xestión. Si, dependendo da cuantía que sea, irá a Xunta de Goberno, porque será un negociado sen publicidade seguramente, polo que estuvo mirando a implementora, e se invitará a varias persoas xurídicas ou empresas, a xente que xa xestiona, que ten experiencia en xestionar escolas de música, para que se presente este ano. O ano pasado, que se nos foi aprobada a Escola de Música e a puxemos a andar, ou tiñamos que estar un ano sin ter nada, porque, bueno, despois si quere lle conto para el reino como era hasta nese momento.